Para mí un placer firmar un nuevo convenio do Plac Reacpón co-alcalde de Covelo, con Juan Pablo Castillo Amigo, que optó por presentar un proyecto de recuperación y mejora de espacio público de o núcleo rural de Parañoso. Tengo un orzamento total de 415.000 euros, a Deputación vai aportar 373.500 e o Concello de Covelo 41.500 de fondos propios. Van a recuperar unha zona cunha superficie moi importante, 2.641 metros cuadrados. Un dato moi importante é que van a incrementar ata un 88,5% o espacio peonil do núcleo, non? Así van a crear un lugar de calidade, accesible, que vai a promover a mobilidade natural, activa e sostible, e van a configurar un espacio amable. Estou encantado de asinar este convenio. Nos sentimos moi satisfeitos de estar aquí. Non é normal que podamos firmar convenios por este importe nos concellos pequenos, polo menos, ojalá poidéramos firmar moitos máis. Con este plan, primeiro, temos amosado que os concellos da provincia teñen proxectos para transformar as súas pobos, vilas e cidades. En segundo lugar, que o mundo local é o máis eficiente de todas as administracións públicas. Creo que temos que empezar a presumir deso. Somos capaces de presentar proxectos en plazos moi breves, moi potentes, moi maduros. Somos capaces, ademais, de ter plazos breves para licitar, para contratar e para facer as obras. E, ademais, sempre somos capaces de que os proxectos que elaboramos se convirtan en obras.